Todo depende. No aparece por aquí. A mensalidade que presente a mensalidade, efectivamente. E bueno, na relación, aquí está, en Cortes, na época da República, e logo Senador. Exacto. Senador. Senador logo. Que é o meu catedrático. Esa é unha categoría en dos catedráticos. Aquí está. Museo do Pobo Galego e libros olvidables, fitos históricos. Galicia é unha marca. Galicia en España, no Comité de Rexións Europea, en boa parte dos países de América, é unha marca. É unha marca de convivencia, é unha marca de progreso e é unha marca de liberdade. Os galegos obrigan a revisar os tópicos que asociaban o noso país coa palabra atraso. Atraso económico, atraso político, atraso social, atraso cultural. O atraso quedou derrogado. E quedou derrogado a favor do avance, do desenvolvemento, da audacia, do talento. Ten sabor, é galego. É fermoso, é galego. É elegante, é galego. Funciona, é galego. Une, é galego. Dialoga, é galego. Avanza, é galego.